Organiza Concello de A Pobra. Tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa. Colaboran Gasóleos Puebla, Estación de Servicio Repsol, Distribución a domicilio, Industrias, Comunidades, Lavado, Neumáticos e tenda con produtos para ti e o teu vehículo. Ler Librarías, temos todo o necesario para a volta ao cole, libros, mochilas, xogos educativos, papelería e libraría. Esta festa é rachada. Esta fin de semana, en De Festa en Festa, viñemos ata a Pobra do Cramiñal aquí a ver o Nazareno, ca súa tradicional procesión das mortallas, e mentras están preparando, imos a enseñarvos unhas imaxes do que é o pregón. E despois volvemos con isto. Sienta, sienta. A ver la pata. Protagonistas son eles, os cans. Os animais, bueno, en xeral, non? Pero hai un moi especial que está aí, ao lado, un can que é o inquilino máis antigo que ten actualmente a protectora. 2 anos leva nas nosas instalacións. Queríamos que estivese aquí con nós porque el representa o obxectivo principal deste pregón. Chámase Brandon e está en representación de todos os animais que hoxe están nas instalacións municipais e que coida con tanto mimo a protectora Moura. Esperemos que este pregón sexa tan especial como é para todas nós. A partir duns intres darán comezo ás festas do Nazareno, as festas máis importantes do noso municipio, a nivel cultural, turístico e, por suposto, relixioso. E non só son esperadas polos que estamos aquí, sino por todos vós, pero tamén por todas aquelas persoas que acuden devotas para a procesión do domingo. Temos que agradecer inmensamente ao Concello, pero tamén á Comisión de Festas, e confiamos que eles sigan avanzando neste eido. Son moitos os que pasan polas nosas mans, todos deixan dunha forma ou outra unha pegada nas nosas vidas. Como podedes imaginar, a nosa labor se fundamenta no voluntariado e na cesión altruísta do tempo que cada unha das persoas que acude ao refuxio. É un traballo duro, día a día sucédense os avisos e as peticións de axuda. Vemos moitas veces cousas terribles e en ocasión rematamos a xornada cansas e a piques de tirar a toalla, pero sempre o esforzo paga a pena e as cousas boas pesan na balanza moito máis que as cousas malas. Por iso seguimos aquí, para darlle voz a quen non a ten e para procurarlles finais felices a todos e cada un dos nosos protegidos. Ainda que non o vexo desde aquí, un deles é Brandon, que hoxe veu a contar a súa historia para darnos esperanza e forza para seguir loitando.
Bueno, eu ofreceme a ver atrás da casa porque eu pasei moi mal cando estaba de pequeniño. Sí. Entonces se ofreceme, gracias ao Nazareno foi polo que... Pois bueno, polo que pasei. Bueno, este ano vamos a Caixa polos dous, porque a mí fixeron un trasplante bipulmonar, ofreceunos a miña filla, a nai do neno, entón este ano hai que cumprir a promesa como todos os anos. E todos os anos vides ofrecidos? Si, ca Caixa levamos 5 anos con este. Eu vou todos os anos descalza, con 2 velas, estuvemos levando a Caixa por ele, como dixo ele, estuvo moi maliño de pequeno, e agora este ano ofreceu a miña filla por ela, por min e máis por ele. E a tradición é sempre levar este atuendo, non? Si, eu levo toda a vida así. Eu xe te digo, levo 38 anos así. Entonces, hai que darlle gracias ao Nazareno cando nos axude. Que o que lle pides ao santo? Pois moita salud e que nos vai ben na vida e que nos axude a nos malos momentos. Pero ves vestida así porque pidiches algo nun momento que che... E veño con esa chica de aí, me ofreceron esa chica que tuvo un problema moi gordo, entonces veño acompañándoa. Entendes, todo sale positivamente ben, é un milagro que lle pasou, foi un verdadeiro milagro, a verdad que sí, entonces veño acompañándoa. Cal é o motivo do teu ofrecemento? Pois a min ofreceume miña nai porque en julio detectaronme un tumor de gran tamaño nunha zona moi mala que non se podía operar e claro, cando me abriron, eso foi no tramo dunha semana, cando me abriron non había nada. Foi así bastante... Vaya, sí, bueno. Foi tremendo porque nas imágenes víase claramente que había unha masa moi grande e claro, todo apuntaba a que, bueno, non se podía operar, tiña que tomar quimioterapia forte todo e cando foi o día da operación para raspar un trociño, pois viron que non había nada. E desapareceu todo. Non había nada. Que bueno. E dende aquela pois ofrecesvos a vida. Bueno, nos sempre fomos devotas do Nazareno, o que pasa que, bueno, en canto me deron o diagnóstico, xa a miña nai xa me ofreceu. Bueno, contanos por que ves ofrecido a ti. Bueno, me han ofrecido outros anos por razones familiares. Razones familiares? Nada máis, sí. E levas moitos anos vindo? Moitos anos. Son daqui da Pobra, entonces xa veño fai moitos anos, sí. Poderíamos explicar un poquinho por que o do atuendo? Bueno, ofrécese a vir co hábito, quen se ofrece vir descalza e quen se ofrece ir con caixas ou ir á misa, cada un... Ofrece como poide. Sí, aí está, sí. Veño como tradición por pedir por todos los pecados de mi familia, de sus obras, ¿no? De mis vecinos, compañeros, etcétera, ¿no? Y para mantener la tradición. Vale. Que sodes de aquí? Eres de aquí, non? De Santiago son. De Santiago. E ves todos os anos? Sí, todos os anos, desde hai moitos anos. Sí? Sí. Vamos, que xa tes o atuendo, todo isto. Sí, sí, para mantener tamén la tradición e que se siga
estas cosas tan tradicionales en Galicia, tan religiosas y de tanta fe, ¿no? Entonces es bonito el que se pueda mantener a lo largo de los años. No solo es modernidad, también hay que traer el pasado al presente. Vale. Bueno, ves ofrecido todos los años o es el primer año? Llevo 48 años viniendo. 48 años viniendo. Sí, desde empecé con mis padres a venir y todos los años vengo, menos el año de la pandemia que no se pudo venir, vine siempre. ¿Pides por algo concreto o por algo...? Antes venía por devoción, ahora vengo porque sí pedí algo. Sí. Sí. ¿Podéis explicar o la vela esto? ¿Qué significa? A ver, la vela la llevo por la procesión, ¿no? Sí. Y después esto porque tuve un cáncer. Vale. Entonces ofrezco todo el cuerpo para que, bueno, que el Cristo me ilumine y que me pase lo que... Que cure todo. Exactamente, mejor dicho. Veño unha ofrenda que teño, me ofreceu miña nai. Podes dicir a ofrenda? Sí, eu teño leucemia, entonces teño que vir todos os anos así vestido como estou, a vela como a min. Desde cando levas vindo por aquí? Levo 2 anos e medio con ela. Eres de aquí tú? Sí, vivo aquí na Puebla. E ves todos os anos ofrecida? Todos os anos a miña amiga Silvia. Acompañando a ela, sí. Hai que acompañar nestes casos? Sí, de feito, a ver, a min tamén me gusta esta procesión moito, pero bueno, é a nosa xuntanza de todos os anos de acompañala a ela neste momento. É moi bonito ofrecerse, pero tamén é moi bonito acompañar as persoas. Sí. Aí é onde se notan as amigas que están aí sempre contigo. Bueno, eu levo ofrecida desde hai moitos anos por motivos de saúde. Ofrecimo Nazareno é a miña forza para seguir adiante. Cada ano traigo unha carga nova neste hábito porque son moitas as cousas que pido e por moitas persoas ao largo do ano. Porque a mí non me fallou e espero que non me falla ningunha petición polas persoas que pido. Sempre está axudando? Sempre, nunca me deixou da súa man, teño moita forza gracias a él e cando chamo por él en calquer momento, prácticamente ao momento, teño as súas axudas, sinto a súa presencia. Bonito. Bueno, estamos aquí con Antonio Pérez, un dos encargados de levar a imaxen por toda a procesión, non? Sí, así é. Eu xa veño dunha tradición familiar da que levaba meu avó, meu pai, meus tíos que están aí ao fondo, meu padriño tamén, e bueno, tocoume. Dende os 15 anos estou aquí. E nada, para manter viva, sobre todo, a tradición que temos na familia de levalo. Que se sente levar a imaxen? Pois, primeiro unha grande responsabilidade, porque ves toda a xente que ven e toda a xente que quere acercarse a él, entón daste conta de que eres un privilexiado de poder portar o que todo o mundo ven a ver aquí a Pobra. Bueno, o día de como hoxe, supoño que é complicado traballar hoxe aquí, non? Sí, pola afluencia de xente é bastante complicado. Hai moita xente que ofrece, fai unha ofrenda cos bolsos, con imágenes... Sí, teñen a costumbre de pasalas polo manto do Nazareno, aí na parada cando para botar a traca. É unha costumbre xa moi antigua. É complicado gestionar todo eso, non? Bueno, complicado non, o que pasa é que hai que ter cuidado, porque nos poden tirar ca imaxe. Yo vengo desde pequeñita porque se enfermó mi madre y ya la querían meter en una urna y llevarla para Santiago. Entonces me ofrecí y desde aquella pues vengo descalza todos los años, por ella y más por toda la familia. Desde que anos? Desde los 8. Desde os 8 anos ves descalza? Sí, todos los nazarenos. Menos hace 2 años que murió mi padre, que murió el sábado de Nazareno, entonces no pude venir. Pero ahora ya vuelvo otra vez a retomarlo. ¿Por qué non eres de aquí? Sí, soy de la Puebla. Soy de la Puebla. Bueno, está ofrecido o Nazareno, non? Ustedes, Sí, sabes? sí. Te ven descalza aquí sufrindo, pero non importa. Non importa, non importa. O importante é estar ofrecido. E que lles pide hoxe? Hoxe que pido salud e suerte. E que tal? Vas respondendo, non? Vai respondendo. Bueno, se responda ou non, el saberá eu. Bueno. Pero vostede ven, non? Bueno, de momento vamos tirando. Bueno, pues hai que seguir así todos os anos, non? Sí, veño todos os anos. Bueno, estamos aquí co alcalde da Puebla, con José Carlos. Bueno, contanos un poquinho como está sendo estas festas.
Bueno, pois a verdade é que, bueno, están salindo todo moi ben. Hoxe, evidentemente, é o día grande tanto das festas como do Nazareno, non? A procesión sempre é, digamos, o acto central de todas as festas. Unha tradición, vamos, a xente ven cos seus atuendos, vamos. Bueno, si, sabes, o sea, a verdade é que, ademais, notamos que este ano hubo máis xente que estes 2 últimos anos. Eu penso que xa se están recobrando os números de antes da pandemia. Moi bien. E me contas un pouquiño, un detalle. A min dixerme que ti eres o historiador e que sabes cando foi a primeira festa que hubo do Nazareno. Bueno, mira, para dicirche a verdad, nadie o sabe, seguro. Pero bueno, sí é verdad que hai unha certa polémica en torno a eso. Din que a procesión se remite, polo menos hai algunha noticia documental que remite a procesión ao século XVI, incluso XV, pero, ou sea, na época dos irmandiños, pero, bueno, pode que aí teña as súas raíces, non o sabemos seguro. Desde logo, sí hai uns datos históricos que remiten a esas datas, pero a procesión, hasta onde se sabe, hasta onde temos noticias, é algo moi posterior, probablemente de finais do século XIX. Bueno, pois xa rematada a procesión das mortallas, agora toca un pouquiño de festa. Así que nos imos a cambiarnos para ir á festa, porque isto continúa. Vémonos despois da publicidade. Organiza Concello de A Pobra. Tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa. Colaboran Gasóleos Puebla, Estación de Servicio Repsol, distribución a domicilio, industrias, comunidades, lavado neumáticos e tenda con produtos para ti e o teu vehículo. Ler Librarías, temos todo o necesario para a volta ao cole, libros, mochilas, xogos educativos, papelería e libraría. Pois seguimos aquí na Puebla, na festa do Nazareno. E agora imos bailar a ritmo de París de Noia. Vamos! Dicen que alguien ya vino a este sol, dice que pasan las luces llorando por él. Bonito, ¿eh? Estaremos cantando que no estou solo, seguro que dicen. Se non están gustando as festas, non? Sí, moito. Onte o Nazareno estuvo moi ben tamén. Sí, estuve ben. Levo 3 días celebrando as festas. Agora isto, bueno, que? Aquí hai moito ambiente, ou non hai ambiente? Hai ambiente. Igual que en Pontevedra ou máis? Bueno, igual, así non fago inimigos. Vale. Porque aquí a xente tamén lle gusta bailar, eh? Sí, a miña muller máis, pode enfocala se quere, Adrián. Enseña aí a muller, enseña aí. Bueno, se é tímida, pero baila, Sí. Tímida nada, é unha cabrona. Bueno, se pode decirlo. Veña, baila con ela, no, que non che rouben, veña. De onde eres? Yo soy, bueno, vivo en Potosí, pero soy de Bilbao. Ah, vale, ¿y qué te gusta esta fiesta o no? Sí, muy bonita. ¿Es la primera vez que vienes? No, bueno, vine en lo que es la procesión el año pasado y este año he venido aquí, sí. Amigo. Sí. ¿Te gustó entonces? Muy bonita, sí. ¿Para el año qué? Bien. ¿Volverás para el año? Volver, sí. También me dijo un arriero que no hay que llegar primero, pero hay que saber llegar. Son de As Pedriñas. Ah, de aquí, no. Hombre, claro. Ah, vale, ¿qué tal la festa? A ver, ¿qué tal?
Son as mellores estas, ou que? Sí, perfecto. Todos os anos, aquí non se falla, non? Nada. Hai que bailar un poquinho máis, non? Ou non? Eso es... Pointe cedo. Teño que ir a clases, Bueno, festa non fai falta clases. Hai que ir á barra nada máis, Eso tamén axuda. Ir á barra se cheja. Eso tamén axuda bastante. Estas festas a tope, non? A tope. A tope, fíjate que mañá me levanto ás 5 da mañá. Ás 5? Que tiene un rato. E aquí estamos. De aquí a ese directo para traballar. Bueno, descansaremos un pouco. Bueno, pero despois mañá pola tarde durmes e listo, non? Velo. No puede hacer todo campeón, quiero que juegue la banda. De onde somos? Somos daqui, da Daqui Puebla. da Puebla. E vindes todos os anos esta festa, claro. Porque vivimos en ela, a vos é mellor, supoño. Todo o ano esperando por esta festa, non? De Santiago. E ves todos os anos esta festa ou que? Casi todos os anos. Estás ofrecido a Nazareno ou a festa? Tamén, as dúas cousas. A todos, non? Gustache máis esta festa ou non? Gusta moito esta festa, é boa festa. Ves todos os anos ou non? Todos os anos. A procesión tamén, non? E a procesión tamén. Hai que que estás cumplir. encantada. Hai que cumplir sempre. Sí, e que a Partenolla tamén che gusta ou non? Sí. Estás bailando aquí, bueno. Hasta que acabe, hasta que acabe. Con el manicito arriba, manita arriba. Estamos en... Que lle recomendas a xente para o ano que ven? Que veña ou que non? Que volva outra vez. Hai que veña panorama tamén. Panorama, París de Noia, todas, que veñan todas. Ya non París de Noia para o panorama. Home, claro, as dúas, a ver, unhas 9 e outras 12. Hai que falar coa alcalde, non? Coa alcalde, sí, hai que falar coa alcalde. Tú pide, que aquí é unha televisión pública, tú pide, que máis queres para o ano? A ver, conta. Para o ano, pois hai festa. Outro copo tamén. Queremos de festa todo o día. Festa rachada, Che de xente. Moi ben todo. Vai pasar un lunes a xente anima. Mañá hai que traballar, Bueno, pois ata aquí a festa do Nazareno aquí na Pobra. É a verdad que é unha festa impresionante, é un ambientazo que flipáis, podedes vir po ano se queredes. E nada máis, se queredes que vayamos a vosa festa, pois só tedes que chamar ao 986 710741 ou mandar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na seguinte festa. Organiza Concello de A Pobra. Tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa. Colaboran Gasóleos Puebla, Estación de Servicio Repsol, distribución a domicilio, industrias, comunidades, lavado neumáticos e tenda con produtos para ti e o teu vehículo. Ler Librarías, temos todo o necesario para a volta ao cole, libros, mochilas, xogos educativos, papelería e libraría.